que acaba de ser escollido como o mellor cociñeiro de toda Galicia ano 2026. Norabón, un aplauso moi forte para él, por favor. Gracias. Por favor. A ver, Antón, imagino que xa che viraron de pequeno un pouco esta afición, non? Sí. Bueno, afición, traballo, sí, un pouco Claro. todo. Eu, bueno, aprendín de pequeno, criaime na taberna que era por aquel entonces. E nada, mamei o oficio desde pequeniño e o respeto por él. Que a saga comezou na teu bisavó. Meu bisavó no 1950, sí. Curioso, fai nada, Sí, Increíble. Aquí está casi a cuarta nada. xeración Sí. dando todo. E como foi para ti ser escollido o mellor cociñeiro galego? Porque non sodes poucos. Sí, bueno, a ver, eu flipando, a verdad. Sobre todo cando me nominaron e me escolleron entre os 5 finalistas, eu estaba completamente abrallado, non me acababa de creer. E logo xa cando me escolleron, bueno, o cociñeiro galego 2026, xa flipando. Super privilexiado, honrado, pero agradecido tamén. Claro. É moi chulo. Que gustado. Aparte, imagino que levando ese legado, a paixón multiplícase Sí. noutros niveis, non? Sí. Pensei moito, pois, cando me deron no traballo de meus pais, cando os vi aí currar, pois, desde a mañán hasta a Claro. noite, de meus avós. Entonces, sí, pois... E agora nos traémoste pois, para que corres aquí un pouco con Sí. nós tamén, porque hoxe a cousa vai de bonito e ti vas nos ensinar un plato de bonito, non? Explícanos Sí. un pouco que é o que temos por aquí e que é o que vas facer. Sí, vale, aquí temos un anaco do lomo do bonito. Ten 4 lomos, 2 por cada lado. Este é o contrario ao lomo que está pegado á ventresca, o lomo alto, por decirlo así, que está en crudo. Logo temos por aquí, unha salsiña que vamos a ir Unha quentando. salsiña que me viña un recendo aquí preto que dicía que ganas de que remova e de que vai a servir Sí, xa. vamos a ir quentando. De que está feita? Isto, basicamente, bueno, é un guiso de bonito. Isto aquí aproveitamos un pouco, pois, todas as partes máis feas que non poñeríamos no plato, bueno, con cebola, porro, allo, tomate, pemento choriceiro, guisámolas, enriquecemos eso cun caldo das espiñas tostadas e da cabeza tostada do bonito. Así que, basicamente, a esencia do bonito está allí dentro. Intentamos aproveitar ao 100%, leva un pouquiño do sangue tamén aí para potenciar aí ese sabor, non? ese sabor, sí. E basicamente, bueno, por aquí temos tamén bonito de outro xeito. Esta é unha técnica xaponesa que se emprega para conservar o bonito. Chámase katsuobushi, bueno, eles fan o co atún. Iso podese comer así? Sí, isto podese comer así. Bueno, probar, a ver. Eles usan como, é o seu avecrén, eles botanlle todo. Está fuerte, Está fuerte, sí, eso é moi pouquiño. Eles botano para enriquecer caldos, sopas, o que sexa. Temos unha lima e solla, imagino, solla, non? sí. Vale, Sí. xa me ubico. Basicamente isto é, bueno, bonito fermentado, secado, afumado durante moito tempo e logo lamínase moi finiño. Bueno, sirve pois, para enriquecer caldos, tal, pero pódese comer así, como en vez de poñerlle sal, pois poñeremos eso. Prefiro en caldos que non comido así, Tamén te digo, Vamos, bueno. Entón agora, que vas facer? Cortalo como o lomo do bonito? Sí, a idea é facer, bueno, cortalo finiño porque o vamos a presentar crudo. Vale. Vámolo... Cru, pero como se fose un tartar. Algo parecido, sí, parecido a un sashimi ou algo así. Vale. Vámolo, bueno, cortar finiño, porque logo poñerlle a salsa, o mollo ese quentiño en riba. Imagino que este mollo será algo máis próximo á cociña galega e isto máis próximo a outro tipo de cociñas, non? Que Sí. buscades sempre innovar, mesturar... Sí, bueno, a ver, aquí estamos usando, pois, produto galego, como é inevitable. Temos Bonito de Guitiriz? No, de Burela. É de Burela, vale. Xa pensei que era de Guitiriz. Río temos, pero... De momento os bonitos non andan por aí, No, é de Burela. Tempo. Sí. Nada, bueno, isto... Un pouco a idea é eso, servilo... Sí, pero vou Aquí. apartando isto que está quentando Sí. igual un pouco de máis. Sí. E se queremos probalo, igual nos queima. Igual nos apetece probalo, No, non te Chámame preocupes. tola, pero... Igual algo chega. Algo. Algo, Igual vi, chega. algo. Sí. Algo. Aí nos que estás aí colocando. Estamos Sí. aquí expectantes. Sí, un pouco que decía, vámoslo colocar aquí... Non é perigoso de comer pescado cru? Bueno, se se trata como se ten que tratar, non debería ser peligroso. Vale. Xa está como todo, como o huevo, como todo. Se ao final cumples pois, con toda a trazabilidade e o tratas cuidadosamente, con respeto, respetando as temperaturas e todo, pois non debería haber problema.
Mira, así xa loce bonito, pero Sí. ímolo adornar máis logo, a ver. Ímolo adornar un pouquiño máis. Isto de que a comida entra polos ollos é un feito, eh? Sí, eso dende logo. Vou dar un pouquiño aquí de caña. E que eu parteicho tiña medo que se No, queimara. pero fixache ben que se podía queimar. Claro, xa é como enseñarlle a un pai a facer fillos. É xo mesmo. No, está ben, é pobre. Imos logo colocando que... Sí. Que eu xa teño ganas de botarlle a boca. O A ver que dente. tal. Eso, bueno, é un pouco... Vai ir casi crudo porque